mujeres cuidadoras, está claro que son acá invisibles, ¿no? Da explotación machista y da violencia institucional. Non é que seamos precarias, non é que seamos invisibles. Somos las parias de las parias. E é tan difícil irte a casa sin pensar en moitas das cousas que deixas nos domicilios. Que non son horas, que nos valoren o traballo. O traballo que facemos como mulleres. En institucións, en a casa. Póñenos a traballar cando lles dá gana, literalmente. Chamote ahora, mira, media hora tesme que estar en tal sitio. Non temos consideración dunha enfermedad laboral, non interesa xente bella, como non interesa tampouco a nosa vida. Cando necesitamos pedir a conciliación, se nos denega. Temos que pedir reducións. Para optar a dar ese servicio, las empresas van a ofertas. Si a quieres levar, tenemos que ofertarlo. Tiramos a baixa, a oferta, me quedo con el servicio y después ya sacaré los beneficios. ¿De dónde sacan los beneficios? Das trabajadoras las beneficios. Tenemos que ir a la administración. Tenemos que darle valor a este trabajo, pero el valor que calculamos cuando calculamos a producción de una cadena de producción de automoción, sabemos perfectamente facer os costes. En este sector non se fa coste ninguno. É inasumible que un traballo como das xerocultoras, enfermeiras, das residencias privadas da terceira edade non teñan a data de hoxe recoñecido un plus de penosidade e peligrosidade cando lle están ingresando residentes psiquiátricos na residencia. O que non temos que fazer, pois co pagan. Que para iso estamos, que aí estamos quitando traballo para xente que podía vir a facer esas tarefas. Pero os concellos en moitísimas ocasións pasas maos. Yo no concello no que resido. A semana anterior, as eleccións municipais ou da Xunta, a concelleira ou concelleiro de turno que leve asuntos sociais se pasea todos os domicilios que teñen concedida axuda para deixar as oportunas papeletas. Levamos pedindo ano tras ano tras ano que se nos den unha relación de postos exentos de risco para o embarazo e a lactancia. Sempre poño de exemplo dous convenios que son o de educación infantil e o de atención a persoas con discapacidade. Eu creo que as cuidadoras dos dous convenios son, vamos, o exemplo desa fenda salarial. Non é precarizar, é que somos esclavas. E as familias con nós non empatizan. Acusar directamente a todo o sistema que vai xo feminismo do benestar nos violenta deliberadamente a milleiros de mulleres no país dun sistema que, como ben dixeste despois nas vosas intervencións, converte a miseria de moitas persoas en cartos para uns poucos, que non fai máis que espallar esa frustración, non? Das persoas que han dirigido os servizos de cuidado, esclavizándovos a vos, as mulleres, que traballades neles, non? Miles de mulleres que son silenciadas, que son invisibilizadas, víctimas evidentemente dunha violencia sistémica que ademais é certo e vos o dixetes que era tolerada pola sociedade, non?